Máis temas, máis asuntos, máis actualidade, máis tempo de entrevistas. Estamos xa metidos no mes de decembro, mes do Nadal, mes de, bueno, pues de decoracións navideñas, de concursos, neste caso concreto de Ames, de bonos, de arroupe o comercio, de festas, como novidade, festa de fin de ano. E, bueno, imos falar desto e de outras novidades que nos trae a xestión de Blas García o seu equipo no Concello de Ames. Recibimos neste estudio en directo o alcalde Blas García. Blas, moi boas. Hola, moi boas. Todo preparado e listo xa o Nadal en 2 días. O día 4. O día 4 empezamos co alumeado de Nadal. Encendemos o Nadal en Ames, sí. Todo con novidades. Con novidades no Nadal, sí, nas festas en xeral, sí. Sí, vai a ver as prepedaladas. Este ano facemos un fin de ano grande. Empezamos pola mañán e acabamos ao día seguinte ás 8 da mañán, o día 1. Empezamos, bueno, cas preparadas. E desfortes en Ames. Vamos, sí, a verdade é que este ano quixemos darlle aí, é certo que tamén veu grazas á petición e a unha reunión que tivemos cun grupo de rapazas e rapaces de Bertamiráns e do entorno de Bertamiráns, que nos fixeron a proposta de facer unha festa de fin de ano, porque, DJs, bueno, non? Entendo. Non lle apetecía desplazarse ata Santiago ou cara a outros puntos, e, bueno, estuvemos vendo e falando con eles, e ao final decidimos habilitar o pabellón de Bertamiráns para facer unha festa con, bueno, con DJs, lóxicamente música, ademais co apoio dun grupo de hosteleiros de Ames, que son os que van a montar ali as barras. Vai haber autobuses para que xente do Concello poda desplazarse donde Milladoiro ou dende o rural. E tamén previamente facemos un tardeo de 5 a 9 da noite, pois, bueno, para ir animando, para aqueles que non podan ir de noite, pois que teñan a posibilidade do tardeo, e os que aguanten desde a mañán, pois que podan facer todo. Isto é novidade, non? O do tarreo e o de a noite de fin de ano son novidades. Sí, é a primeira vez. É certo que eu levábamos uns anos intentando, dándolle voltas de facer unha festa de noite, de remate de ano, pero iba enfocada máis a un público xeral, máis grande, non? Máis aberto, con orquesta, nunha carpa, pero nunca demos concretado, e, bueno, este ano se nos dou a posibilidade. Ademais, temos a sorte de que nesa época os pabellóns están pechados, non hai actividade deportiva, co cal tamén xa os estamos preparando para Reis, e xa, bueno, podemos... O problema que temos é que cada actividade que facemos no pabellón temos que poñerlle o bateco, cubrir a madeira para protexela, entonces sempre nos genera máis trastorno. Ou non haber actividade e xa preparala para... En fin de ano xa deixamos preparada para Reis, co cal, bueno, é un tema, a ver como sae. Estamos moi ilusionados e seguramente que, bueno, agora falábamos xa de isto das enquisas que fixeron a través das redes e de WhatsApp os propios rapaces e rapazas que falaron con nós. Xa falaban o primeiro día en torno a 200 persoas que xa manifestaron o seu interés de estar, sí. Vai haber máis xente, estamos convencidos. E, sobre todo, eso, co transporte, que facilita o non coller o coche, poder tomar unha cervexiña e todo. Sí, é un tema, sobre todo, tamén de tranquilidade para as familias, non? Porque non é o mismo que se che desplacen a concellos limítrofes que queden ali no pobo, que incluso os propios rapaces e rapazas de Bertamiráns, se fai boa noite, poden ir andando ata o pabellón. E depois o que se espera do Nadal nun concello, non? Hai novidades, pero depois habrá decoración, actividades varias, recibimento ás súas majestades, apalpador... Seguimos con esta novidade máis grande que temos, despois o resto seguimos igual, como sempre, pois Papá Noel, apalpador, cos obradoiros que facemos para nenos e nenas, cabalgata de Reis, que xa está, bueno, todo máis ou menos enfocado, e despois tamén as diversas actuacións, festivais de corais, festival de Nadal, con música, bueno, moitas actividades, todo elo tamén, xa que as que facemos durante o ano, como son bueno, vamos a ter o mercado de Nadal, que xa intentamos facelo o ano pasado, pero non pudemos porque non había moitos produtores, moitos comercios interesados, e este ano xa temos tamén, vamos a facelo durante 3 días, e xa temos anotadas, pois creo que andábamos en torno ás 20 comercios, 20, bueno, son artesáns, produtores locais,
que tamén ven gracias ao que facemos todos os sábados, non? Que xa levamos xa máis dun mes facendo este mercado tradicional que facemos na Praza de Maia. Funciona moi ben, a verdade é que funciona moi ben, moita xente, facemos tamén actividades, pois o último sábado do mes sempre para os máis pequenos, para enseñarlle a cociñar co produto tradicional que temos ali. Bueno, moi ben, funciona moi ben. Bueno, teño aquí varios asuntos que foron noticia ou que están sendo noticia no que ten que ver co Concello de Ames. Mencionaba ese mercado, tamén un mercado municipal que está aí en boga, con gañas de que saia adiante, e coñecíamos unha noticia da Deputación da Coruña, onte nos visitaba o diputado provincial Antonio Leira, falaba de distintos asuntos, tamén facía unha valoración do traballo que como compañeiro de partido fai vostede en Ames, falaba desa inversión d'1 millón de euros, penso que por parte da Deputación, para sacar adiante este proxecto no que está traballando e no que quere, non sei se a medio longo prazo, bueno, de momento 1 millón de euros xa temos da Deputación. Sí, a ver, este é un proxecto que nos levamos xa un tempo traballando con el e que bueno, incluímos dentro dos fondos EDIL, dos fondos europeos, onde temos unha subvención, non para el solo, sino para todo o proxecto dos fondos EDIL, e este é un proxecto que só o edificio nos custa 3 millóns de euros, pero a maiores non só o edificio, tamén leva como complemento unhas 4 hectáreas de terreo, onde aí se vai a plantar e a traballar produto de proximidade para despois ese produto poder vendelo tamén no propio mercado municipal. E as persoas que van a traballar nestas parcelas, nestas hectáreas, son persoas que se van a seleccionar, lóxicamente, que teñen que están nunha situación económica difícil ou que teñen un difícil acceso ao emprego, non? Se van a formar, van a plantar e van a vender. Que é a parte tamén moi bonita dentro do proxecto do mercado en xeral, non? Solemos quedarnos co edificio, coa obra, cos 3 millóns de euros, pero a min gustame recalcar tamén que hai un proxecto social detrás do propio mercado. Vale. Todo este proxecto se lle explicou ao presidente da Diputación, xa fai bueno, pois casi un ano que se lle explicou, xa naquel momento tivemos o compromiso con el de que iba a colaborar a Diputación nun proxecto como este e, bueno, semana pasada cando nos visitou, pois xa houve o compromiso de que a Diputación aportaría 1 millón de euros en 2 anualidades para poder desenvolver tanto o mercado como o proxecto en xeral, que tamén nace de propia Xunta de Galicia, o propio presidente da Xunta, cando estiven con el, tamén fai un ano aproximadamente, tamén dixo que a Xunta colaboraba se facíamos un convenio a 3 partes, entre Diputación, Concello e Xunta de Galicia, poñendo cada un deles, pois eso, 1 millón de euros, non? Sí, a Xunta, bueno, o presidente naquel día me confirmou que si participaban. Teño pendente agora de falar con el por este e por outros temas ademais que temos aí, outras ideas que temos na cabeza en Ames de desenvolver, sobre todo vinculados ao tema do vivenda, que sabemos que ele está moi pola labor de facer vivenda pública e neste mandato, nesta legislatura na Xunta. E, bueno, pecharemos, a intención é iso, pechar o tema do convenio do 1 millón de euros por parte da Xunta de Galicia. O sea que sigue camiñando o mercado municipal en Bertamiráns. Sí, nos esperamos que primeiro trimestre do 2026 ten que estar licitado. Iniciada a licitación, perdón. Sí, ese é o obxectivo. Ese é o obxectivo porque temos uns plazos que cumplir tamén cos fondos EDIL e é o obxectivo porque ademais é o proxecto que está máis avanzado, xa con proxecto, proxecto de execución, todo para poder licitarlo. Pois ten boa pinta, a verdade que sí. Outro asunto, algo que tamén se está falando moito, o apoio ao comercio, estamos nunhas datas que son imprescindibles para sair adiante, en este caso os bono consuma, que como se lle chama en Ames a eses bonos que o que pretenden é dinamizar que o que se consuma en Ames quede en Ames, esa
esa iniciativa? Que nos pode contar dos bono consuma? Bueno, isto naceu xa fai tempo. Nos xa iniciamos con estes bonos ou con algo similar a estes bonos que temos agora xa cando foi da pandemia. Ademais, fóramos dos primeiros concellos que empezamos a axudar ao comercio local cuns bonos daquel momento, e que despois acabou derivando nos bonos consumo. Ao final vemos que é algo que todos os concellos, ou unha gran parte dos concellos, estamos facendo e estamos desenvolvendo. Nos, esta é a terceira edición dos bonos consuma. Nos normalmente solemos poñer 60.000 euros para gastar nos comercios, aqueles comercios que se adiran. Por eso tamén fago un chamamento a que se sumen, que se adiran a este proxecto, a este programa dos bonos consuma, porque só se van a poder gastar e usar eses bonos dentro deses comercios. Dentro deses comercios. Vale. Habitualmente estamos superando máis de dun cento de comercios e hostelería que se suman, pero esperamos que sexan máis, non? E a verdade, o impacto económico que ten no Concello... Son 60.000 euros que repercuten directamente neses establecementos. Sí. Repercuten non só nos establecementos, repercuten de dúas maneiras, porque repercuten nos establecementos, pero tamén repercuten na cidadanía. Porque se eu vou a comprar calquer tipo de produto que necesite, tamén vou a ter unha bonificación, vou a ter un descuento, co cal ao final é algo onde estamos axudando, por un lado, aos comercios e a hostelería, pero por outro lado tamén estamos axudando a cidadanía. E é algo, ademais, que ata o de agora non estaba nos orzamentos como tal, porque os últimos tuvemos que prorrogalos e foi partidas que sempre fomos incrementando a final de ano. O noso obxectivo é, nos orzamentos que aprobemos no ano 2026 xa, poñer esa cantidade concreta para poder que sexa xa todos os anos, non ter problemas de andar buscando partidas de outros lados, para que estén xa reflectidos así nos orzamentos e poder facer algo de maneira permanente. Bueno, estamos vendo, sempre facemos así a final de ano, porque consideramos que é a época onde máis gastos hai, onde máis podemos axudar, pero incluso no futuro estamos vendo en facelo durante dúas épocas. Dúas épocas do ano. Sí. Vale. Bonos consuma, período de inscripción deses establecementos. Sí. Estamos agora mesmo no período, agora mesmo, e despois a mediados deste mes, creo que en torno ao 16, teño dúdas agora. Xa se aplica? Si 16 ou 19, agora teño dúdas na data, xa se empezarían a poder gastar, a poder consumir. Como se fai con eles os veciños? Esta é unha app, descargas unha app e van ali, en función do que gasten, van a ter 5, 15 ou 20 euros de desconto. Falamos dos orzamentos, falaba dos orzamentos, a intención de aprobalos, en que punto está? Pois témolos bastante avanzados, teño que decir. Unha vez que conseguimos pechar o tema do lixo, que era o gran problema que tiñamos porque nos descuadraban os orzamentos, e o ano pasado non tuvemos orzamentos, foi debido a eso, a que tiñamos un descuadre no orzamento de máis de 2 millóns de euros, co cal nos era difícil encaixar, lóxicamente. E este ano aprobar a nova taxa do lixo, que se aprobará definitivamente creo que o 16, acaba o plazo de presentar alegacións, co cal se hai algunha alegación a resolveremos no pleno do 29 de decembro para entrar en vigor para o ano que ven, co cal eses 2 millóns de euros que tiñamos de déficit nos orzamentos xa se cubren. E agora, encaixando, e estamos, facendo os flecos finais de encaixar as cantidades. Decir tamén que vai a ser o orzamento máis grande da historia de Ames, vamos a superar os 33 millóns que tuvemos no ano 24, e vamos a superalos, por bastante, ademais, porque levamos un ano onde tamén temos varios investimentos importantes que vamos a realizar, ademais do Plan Edil. Tamén temos varios investimentos importantes que van vinculados con aparcamentos en Milladoiro e en Bertamiráns, e tamén un dos grandes obxectivos que fai anos que levamos traballando nel, que é cubrir as dúas canchas deportivas, polideportivas que hai no Milladoiro, cubrilas porque nos vai a permitir, por un lado, que se podan facer máis actividades deportivas ali, pero tamén abrila a outra serie de actividades, e incluso para que a mocidade poda usar ese espacio polas tardes e polas noites para facer outras actividades. E como lle digo, os presupuestos que estamos moi avanzados, onte mesmo me reunía coa concelleira e coa interventora para ver eses flecos e acabar pechando os orzamentos, eso xa lle digo, coa intención de
de en canto teñamos nos próximos días pasarlle unha proposta aos grupos municipais para que os estudien, nos trasladen as súas propostas e leválo en xaneiro, febreiro como moito e aprobar eses orzamentos. Conta coa aprobación, co diálogo, coa admisión de algunha proposta dos grupos da oposición? O diálogo pola nosa parte sempre o hai. Sempre lle trasladamos a todos os grupos as nosas propostas de orzamentos. Que pasa que, bueno, hai veces fai no 2024 o BNG nos fixo unha serie de propostas que se lle aceptamos e conseguimos que se estiveran, e co cal, co voto de calidade do alcalde saleu adiante. E, bueno, eu recórdome non neste mandato, pero en mandatos anteriores, incluso co Partido Popular nos fixeron 11 propostas das cales lle aceptábamos 10 e ao final votaran en contra, non? Bueno, eu non teño dudas de que os orzamentos van a sair. Eso o teño asegurado de que van a sair, e o teño claro. Pero tamén me imagino que os grupos da oposición, despois de que levan todo este ano, cada pleno que íbamos, dicindo que non tiñamos orzamentos e destacando a importancia e o necesario que ten os orzamentos, me imagino que non terán ningún tipo de problema en aprobalos, sendo ademais uns orzamentos onde hai investimento, onde se atenden problemas sociais, onde se levan tamén temas vinculados, económicos vinculados á vivenda, bueno, ás necesidades reais con o noso Concello. Eu imagino que a oposición non terá ningún tipo de problemas, lógicamente. Só hai que escoitar os plenos e ver o que din, como para ahora, cando lle presentemos este proxecto de orzamentos, home, non digan que sí, xa directamente, pero que fagan propostas serias e realistas para que se podamos aceptalas e podemos leválo adiante. Pero eu si garantizo que no 2026 vamos a ter orzamentos. Falaba dos plenos onde se levan este tipo de situacións e demais. Algúns plenos movidos, algúns plenos intensos, ou soen ser máis ben... Bueno, Ames é un concello tranquilo nese nivel político, non? Nos últimos anos, ademais, fomos exemplo no mandato pasado de que, creo que foron durante 5 plenos, sacamos todos os temas por unanimidade, cando ademais éramos na corporación, éramos máis de 2-3 grupos habituais, porque estaba Ciudadanos, éramos varios grupos, e sacamos durante 5 plenos, sacamos todo por unanimidade. Claro, eu cando vin esa noticia nos medios dixen, ui, no próximo pleno non sale todo por unanimidade porque seguramente algún xa... E así foi, non? Pero, bueno, sempre fomos un concello nos últimos anos tranquilo. É certo que viñamos dunha época moi convulsa, onde incluso o Partido Popular no ano 2011, que ganara con maioría absoluta, ao ano e medio se divideu e pasaron a ter o grupo de goberno do PP 5 e os que se habían marchado 6, tendo o BNG habendo abandonado os concelleiros, os 4 concelleiros do BNG que saliran no 2011 creando tamén un grupo de non adscritos, sempre foi así bastante movido. É certo que desde que nós chegamos ao goberno se foron calmando máis as cousas e, bueno, hai tensión ás veces, hai debate, que é o importante. A min o que me preocupa máis é cando ese debate cruzas unha liña e xa vas na falta de respeto, non? Houve algún pleno que eu considero que houve algunha falta de respeto a algúns compañeiros da corporación e, bueno, eu eso sí que non o vou a tolerar nunca. Suelo ser bastante permisivo nos tempos, pero, bueno, eu as faltas de respeto non me gustan e non as vou a permitir. E, bueno, é certo que o BNG sigue cabreado por non formar parte do goberno, entonces eso se nota nos plenos, o PP fai a oposición que ten que facer, e ao final, bueno, algo normal tamén. Falaba da vivenda, uns orzamentos que teñen varias cuestións de investimentos e demais, pero falaba da vivenda, antes podíamos percibir que ante o colapso, os prezos, a falta de vivenda en Santiago de Compostela, Ames era a solución. E agora empeza a ter os problemas de contagio, de falta de vivenda, de prezos que se van sumando e demais. É prioridade no 2026 o tema vivenda? Nos neste mandato, xa cando estábamos elaborando o programa electoral, xa puxemos sempre de manifesto que unha das nosas prioridades neste mandato iba a ser a vivenda, e levamos traballando na vivenda desde o primeiro día, a nivel individual, pero tamén con outras administracións, e aquí teño que agradecer pois o impulso da Xunta de Galicia,
e o decía antes do presidente directamente, porque me consta que nunha serie de dificultades que tivemos co Instituto Galego de Vivenda e Solo para a cesión dunhas parcelas, sei que se involucrou directamente para que puderan sair adiante, pero bueno, somos, eu creo que o Concello de Galicia que máis parcelas lle cedeu á Xunta agora mesmo, 6 parcelas no Milladoiro, donde se van a construir máis de 220 vivendas, donde xa hai unha parcela grande con 70 vivendas que xa a Xunta xa licitou o proxecto e xa xudicou o proxecto e se está facendo ese proxecto, co cal por un lado estamos traballando con outras administracións, tamén estamos traballando coa Sareb, vendo a posibilidade de que a Sareb poña unha parcela que ten no Milladoiro tamén para que se poda facer vivenda pública, pero nós tamén estamos traballando en dúas vías desde o que a nos corresponde. Por un lado, con parcelas propias que temos, sácalas a licitación. Próximamente vamos a sacar a licitación á venta ou a illamento, que se chama técnicamente 5 parcelas en Bertamiráns, xa urbanizadas, preparadas para facer o edificio, para promoción privada. Con isto que facemos en meter máis parcelas, máis promoción no mercado, co cal se van a facer máis vivenda, e nós sempre somos, bueno, todo o mundo di que canta máis vivenda haxa, máis abaratan os precios, non? Neso que xogamos para despois tamén pola nosa parte con eses cartos que saquemos desas aillamento desas parcelas, poder facer tamén nós algún proxecto de vivenda pública propio do Concello, non? Por iso dicía antes que teño, bueno, interés e intención de falar co presidente da Xunta próximamente, porque temos unha idea aí que mistura mocidade con xente maior que vive soa, que seguramente lle vai a gustar e seguramente, bueno, poderemos desenvolver conxuntamente, non? Pero, bueno, nós seguimos traballando neso, e a outra parte que traballamos é facilitando por parte de promotores a concesión de licencias. Agora mesmo o Concello de Ames, creo que na contorna polo menos somos os que máis áxilmente estamos dando licencias, concedendo licencias, e só fai falta darse unha volta por Bertamiráns, ver que agora mesmo hai 4 construcións en marcha de vivenda colectiva, e en Milladoiro hai 2 que se entregaron fai pouco, pero xa hai licencias tamén que se solicitaron para, na última xunta de goberno, demos unha licencia nova para un novo edificio en Milladoiro, e se está traballando máis nese sentido, vai haber máis. Non vamos a sentir aquel boom urbanístico do ano 2005, 6, 7, 8, por sorte, pero que sea máis controlado, pero si Ames nos próximos anos, eu digo que eu creo que na próxima década vamos a, se non superamos os 40.000 habitantes, vamos a andar moi cerca. Unha previsión que xa mencionou en varias ocasións, que fala pois do sentir e do rumbo que neste caso o alcalde desexa para o seu municipio. E un último punto, antes de que remate, que tamén está xurdindo algún tipo de comentario, que é a mancomunidade da Serra do Barbanza, do interese de adherirse do Concello de Ames. Positivos, pros, contras, o porqué deste desexo, que significaría para Ames? Nos levamos coa mancomunidade fai moitos anos xa, desde o 2005, creo recordar que entramos na mancomunidade que nos presta o servicio, pero non entramos como socios, simplemente éramos clientes. É certo que a mancomunidade nos últimos anos non é que funcionara mal, é que era difícil funcionar peor do que o fixo. Unha débeda amplia, carencia de reunións dos órganos colexiados para tomar decisións, innumerables sentencias en contra por non asumir pagos, unha realidade complicada. Que non é a mancomunidade Arousa Barbanza. Non. A Serra do Barbanza que só presta o servicio único e exclusivamente da recollida e tratamento de lixo. Perfecto, vale. Nós seguimos estando aí, acabouse o noso contrato e sempre dixemos, ademais, que íbamos a estar para preservar o número de traballadores, para defender os postos de traballo que había aí, porque sabemos, nós somos o 40% aproximadamente dos residuos van de Ames. Si nós nos marcháramos, sabíamos que un número elevado de traballadores e traballadoras iban a ter que deixar, non? É certo que xa pedimos fai 3 anos a entrada, por esa falta de funcionamento interno que había na propia mancomunidade, nunca se nos dou resposta, pero
Nos últimos anos tamén é certo que desde que o alcalde de Brión colleu a presidencia e que a nova secretaria pois houve un traballo máis importante, se avanzou moito máis e, bueno, tuvemos unha época, eu decía o outro día no pleno, se igual me preguntan fai 5 meses, decía que nos íbamos a marchar, porque había unha situación moi difícil, pero agora mesmo estamos convencidos de que temos non só que seguir, sino ser socios, porque ademais sendo socios vamos a poder opinar, vamos a poder endereitar un pouco o rumbo da mancomunidade, porque ademais vamos a ser ese 40% dentro da mancomunidade que vai a ter ese poder de decisión. Por outra parte, vamos a sacar un contrato novo donde vamos a modernizar todo o sistema de recollida de lixo en toda a mancomunidade. E despois hai algo fundamental, dúas cousas. Unha que a decía no pleno outro día, que é vamos a seguir preservando eses 130 postos de traballo que ten a mancomunidade. 130? Que, bueno, ten 160, dos cales 130 se asuma a mancomunidade e o resto se asume FCC. É certo que vai haber agora que facer unha negociación para a reducción da plantilla, porque ao ir a Sogama se perde de facer o tratamento na planta, pero bueno, vamos a intentar preservar o máximo número posible de traballadores e traballadoras, o máximo número de postos de traballo, pero tamén hai algo que eu persoalmente sempre creín e sempre defendín, que é a mancomunar servizos. Eu creo que eu estou en contra das fusións, cando se fala desa hipotética fusión Santiago, Teo e Ames. Eu estou en contra totalmente, non estou a favor das fusións, pero sí estou a favor de mancomunar servicios. E creo que esta mancomunidade ben utilizada, con órganos que respondan, que asuman o seu traballo, seguramente vai a funcionar ben. E ese bo funcionamento, ao final, vai a acabar nun abaratamento dos custes para todos os concellos, que ao final van a repercutir nos propios veciños, non? Por eso estamos convencidos e vamos a estar aí e vamos a traballar para que a mancomunidade do futuro sexa un éxito e un orgullo para todos os concellos. Pois outro dos temas que queríamos abordar, entre outros moitos que fomos narrando, e se nos foi esgotando o tempo. Agradecerlle a Blas García. Xa me extraña que non falemos nada da humanización de Milladoiro. Pois se quere, pero que é un tema moi manido, pero hai algunha novidade, hai algún tema... Hai unha novidade que este mes vamos a deixala rematada, sí. Este mes o Ministerio nos di que vai a quedar lista, que ten que quedar lista, ademais... Este mes refires a decembro. 25. No ano 25 queda rematado. O 26 empezaremos cunha humanización xa rematada. Bueno, pues entón, non yo preguntaba pensando que horizonte era máis para lá, pero... E por eso estou... Está vostede dicindo aquí que a obra da humanización do Milladoiro queda rematada neste ano. Neste ano. Quedarán uns flecos, me imagino que quedan sempre, pero o que é a humanización agora mesmo se está asfaltando toda, se está pintando xa, se están colocando semáforos, se está facendo a mediana, en breve espacio de tempo van a vir todo arbolado e todo verde que se vai a meter e ten que quedar rematada ou recepcionada a final deste mes, porque ademais así non lo trasladou o Ministerio, porque como vai con fondos europeos teñen que xustificar xa o investimento aí. Satisfeito? Moito, sobre todo, porque, bueno, todo o mundo sabe, e ti o sabes, ademais, que falamos moitas veces desto, que foi algo que, bueno, costounos salir adiante, costounos moitas protestas, moitas queixas, ainda agora mesmo hai queixas, porque ao haber as obras, estar asfaltando e pintando hai que cortar carriles, pero, bueno, eu sempre digo que dentro de un ano, cando volva aquí dentro dun ano, estaremos falando de outro Milladoiro distinto xa. É que estes últimos días, entre as obras do Milladoiro, que afectaron evidentemente o tránsito e o peche do túnel do Hórreo, montaronse Nós temos unha solución para eso, que ademais poñen como exemplo, que é que collan o convenio colectivo que teñen os policías locais de Ames, que ademais é o que reclaman, e seguramente o están dicindo eles, que ademais queren un convenio colectivo como de Ames, como o que temos en Ames, co cal, si en calquer momento nos chama alguén do Goberno Municipal de Santiago e trasladaremos o noso convenio colectivo, incluso o concelleiro de persoal que fixo un traballo excelente,
para modificar esa RPT, sobre Pois todo que o problema aquí están a voltas con iso, o problema é a modificación da RPT Sí, claro. claro. E incorporar os desplazamentos, Pero a ver se a solución estaba en Ames. Pero yo están dicindo os propios policías locais cando se sentan, que queren o mismo que en Ames. Sí. Pois nada. Non temos ningún problema. Teñen o seu contacto, entendo, en Raxoi. Sí, hombre. Se non é un e outro. Sí. Non hai ningún problema por axudar, ademais, porque ao final afectanos a todos. Unha problemática importante. Ao final, independentemente da broma que podamos facer, quero dicir, é algo, e tamén, neste caso, me poño do lado da alcaldesa, no sentido de que non é gratificante para ninguén atoparse cunha situación así. Nós tuvemos durante casi un ano a Policía Local de baixa, a maioría dos policías locais, e, bueno, sabemos o que é cando tes unha incidencia deste tipo. Pero, bueno, eu creo que é bo tamén adaptarse, porque ademais hai sentencias que ratifican o que nos acordamos no seu momento xa cos nosa policía local na modificación da RPT, na incorporación dos complementos xa dentro da nómina, que ao final é o que están pedindo aquí, non? Por lo que teño entendido, e ademais me chegou eso, decía así medio en broma, pero é certo, nos chegou que piden pois unha modificación da RPT nas mesmas condicións que teñen a Policía Local de Ames. E creo que ademais nos afecta a todos, non só pola mobilidade, sino pola seguridade, non tanto a Policía Local, pero si o tema dos bombeiros, que nós levamos anos e anos reclamando xa un tema da comarcalización do servicio, pero vemos que agora o problema agora xa non é o problema da comarcalización, non? Porque xa vai un pouco máis alá. Pois ata o final, dando titulares, o alcalde de Ames, Blas García. Graciñas por vir. Gracias a vos, desexarvos feliz ano a todos, felices festas, Nadal, claro. Felices festas, igualmente. Pero quería rematar tamén solidarizándome contigo persoalmente polo acontecido a semana pasada diante da sede do Partido Popular e na manifestación ou concentración que rematou aí, porque creo que a violencia nunca se debe de combatir con violencia. E creo que debemos de dar exemplo ás veces os que estamos aí en primeira liña política, sobre todo, e sindical, e bueno, ser máis sensibles e ás veces ser máis serenos e máis tranquilos e máis tranquilas a hora de manifestarnos e de defender os nosos dereitos, non? Que está moi ben que defendamos os nosos dereitos, pero sempre preservando os dereitos tamén que ten o resto da ciudadanía. Foi feo, foi por calificalo así dun xeito bonito. Graciñas por esas últimas palabras. 3 minutos para chegar a unha, pois nada, últimos consellos e xa rematamos o noso tempo de programación local, hoxe falando con Blas García, alcalde de Ames. Moitas gracias.